O tempo que se executan as obras de rehabilitación do primeiro bloque, uns traballos que van a bo ritmo. O Executivo local traballa xa nunha segunda fase, que permitirá recuperar para uso social outro dos bloques das coñecidas antigas vivendas dos mestres, poñendo outras 4 vivendas máis a disposición daquelas familias con menos recursos do municipio. As primeiras 4 seguramente estean rematadas ao longo deste ano, co seu mobiliario, co seu equipamento tamén de estufa de pellets para ter un perfil tamén enerxético, unha calificación alta. Estamos xa traballando no segundo proxecto, saleu a orden da Xunta e a intención é poñer outras 4 xa tamén a traballar con elas para que no ano vindeiro poidan estar executándose outras 4 e que dean satisfacción así entre os 2 anos a 8 vivendas de baixo alugueiro, non? O Goberno rianxeiro traballa tamén nun proxecto para que 2 dos baixos destes edificios de uso municipal pasen a ser sede dunha área de traballo destinado a persoas con demencia tipo Alzheimer, para o que se asinará un convenio de colaboración coa Asociación Agadea. Darán ao Concello 4 baixos, 2 deles xa se están adaptando tamén e se incluíron dentro dun proxecto do Plan de Obras da Diputación para ser a sede dunha zona, dunha área de traballo con persoas con certo tipo de demencia ou de Alzheimer. Vaise asinar un convenio con Agadea e eses 2 baixos do primeiro bloque no que se está intervindo neste momento xa se está pensando en que formen parte deste convenio.